Ola, que tal? Benvidas e benvidos unha tarde máis a esta aula de Lingua e Cultura Galegas e como vos dicía o día pasado, hoxe non imos ter unha sesión como as que vimos tendo habitualmente, senón que temos preparada unha sorpresa para vos. Como xa sabedes, o fío conductor deste curso son as cantareiras, son, polo tanto, esa figura inherente á cultura e á tradición musicais, neste caso, galegas, e non podía ser menos unha das figuras representativas desta cultura e desta tradición oral e musical galegas, a que temos hoxe aquí con nós para que nos conte a súa historia esta tarde. Estou falando neste caso dun convidado especial, dun convidado que se chama Davide Salvado, unha figura moi relevante e importante na música tradicional galega. Como nos contará a continuación, el iniciouse no mundo da música da tradición galegas dun xeito peculiar e hoxe en día podemos dicir que é unha das figuras relevantes dentro desta tradición musical galega. Davide é cantante, percusionista, músico en definitiva e ademais é unha figura recoñecida e coñecida pola difusión e pola recuperación tamén da nosa tradición oral galega. Sen máis, deixovos con el para que nos conte a súa historia de vida, o seu vencello coa tradición e coa música tradicional galegas e agardo que desfrutedes moito da súa intervención. Ata dentro dun intre. Miña Virxe da Franqueira, la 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 la. Bueno, son Davide Salvado. A miña traxectoria desde que nacín, pois se interesa a música de todo tipo, pero sobre todo as músicas tradicionales do mundo. Fun bastante... Bueno, de neno gustábame pues, desde Isabel Pantoja, por decir un nome que ahora mismo me horroriza, pero daquela pues, me gustaba. Dende o flamenco, as músicas populares sempre me interesaron moito e estaba un pouco obsesionado na miña nenez, adolescencia, coas tribus de todo o mundo. Entón, miraba moitos documentales de África, da India, de todos os lugares, sin saber que en Galicia había mulleres tribales, ¿no? E que facían músicas moi ancestrais. Claro, non o sabía porque eu nacín en Marín, bueno, en Pontevedra, despois fomos a vivir a Marín, e eu sabía todo o que salía na dúas, nos documentales, pero non tiñamos internet daquela. Entón, bueno, esa foi a miña introducción na música. A miña abuela enseñábame a cantar, cando íbamos de furanchos pola zona de Bueu e de Cangas, pois os homes, sobre todo, que estaban na taberna cantaban no furancho, e así foi a miña introducción rápida, ¿no? E despois fui a estudiar a unha granxa escola onde estudiei agropecuarias en Ponteareas, e ali había unha pandereteira da miña idade, de Carballo era, e aí namorei, me dixen eu, wow, eu non sabía que había ese mundo de pandereteiras así como da Costa da Morte, non? E empecé a investigar, a interesarme máis, hasta que xa empecé eu as recollidas con, bueno, 16, 17 anos, sin ser recollidas, non? Eu nunca estive nun grupo folclórico, entón non fun así como solían facer outra xente, compañeiros meus que estaban nun grupo folclórico e iban ás aldeas a recoller para interpretar esas pezas no seu grupo folclórico, ¿no? E reinterpretalas. Eu era por interés propio, eu non me dedicaba a eso, pero era un apaixonado deso, e flipaba con todo eso, e empecé, pois eso, indo a visitar as vellas de diversos sitios, por exemplo, a Pazos de Borbén, bueno, a zona toda de Pontevedra, porque era máis cercana a miña casa, e aí xa todo o meu mundo tirou hacia a música. Eu empecé a cantar, empecé a bailar, aprendín a bailar nos seráns, que daquela ainda había moitos, ainda había vellos e vellas que bailaban e cantaban no serán, de verdade, da xeración, pois que ahora xa casi todos están mortos, desgraciadamente. Eu decidín mudarme ao rural
pola música, porque eu quería, non entendía ou non, como que non percibía como as mulleres e os homes podían cantar dese xeito, non? Eu intentaba cantar, eu afinaba, eu cantaba, pero non transmitía o que podían transmitir elas, ou nin me acercaba, vamos, non sei se me acerco agora, pero daquela non. Entón, decidín ir a vivir ao rural, para ver se así, pois me empapaba desa cousa, e xusto, máis ou menos os 19, 20, 21 anos, xa me fun ao cio rural a vivir e xa comprei o meu primeiro cabalo e xa empecé nesa vida máis cercana a ese tipo de canto, non? Porque ese tipo de canto para min non só é alegría, como parece, tamén é moita dor e moitas cousas hai escondidas detrás desas voces, non? Que te entran tanto na alma. E así foi a miña vida. Despois xa me empecé a dedicar profesionalmente con Xosé Manuel Budiño, bueno, antes con Uxía Pedreira, porque estudiei un pouco no Conservatorio Folk de Lalín, cando tiña 18, 19 anos, porque conocín a un rapaz en Ons que xa estudiaba ali, entón abriuseme aí un mundo de luz, porque en Marín non había nada, en Pontevedra non había nada metido no folk que non fose un grupo folclórico que te tiñas que vestir desa forma que se visten ou se vestían daquela os grupos folclóricos, e a min era algo que non, como que non me, a min non me gustaba e non me sentía identificado. Entón vin o Conservatorio Folk e dixen, wow, aquí podo aprender de unha forma un pouco máis libre, sin ter que estar suxeito a normas casi sempre estéticas que non me gustaban moito. E aí aprendín con Uxía Pedreira moitas cousas, formamos o meu primeiro grupo que se chamaba Ecléctica Ensemble, que era un grupo, bueno, pois hai moitos anos, eu teño ahora 43, tería 19 anos cando fundamos este grupo, e xa facíamos música de voces con electrónica daquela. Gravamos un disco, un vinilo, moi bonito, por certo, e aí xa mesturábamos a tradición, o folk, con electrónica. E despois xa empecé con Xosé Manuel Budiño a viaxar por todo o mundo, facer xiras moi interesantes, cando folk vivía un momento moi especial en Galicia, moi distinto agora, pero moi rico tamén. E aí, xa despois empecé xa a gravar discos propios e a ter espectáculos propios, como de Cabaret de aquí, que era unha mistura de músicas folk con cabaret, era bastante políticamente incorrecto. Eu penso que daquela non estábamos aínda preparados para eso. Agora vese que xa sí, e eu estou moi contento porque haxa moita xente que xa fai cabaret dunha forma máis natural e máis aceptada, e bueno, todo tamén electrónica e un montón de cousas. E eso foi a miña vida. Xa cando vivía, xa en esa época da miña vida, a partir dos 22, 23, 24, xa vivía na zona de Fornelos de Montes e Pazos de Borbén e por aí, e daquela había moitas mulleres que cantaban aínda. Estaban as mulleres da Armida, estaban todas aínda, estaba Rosa de Moscoso e Aida, e eu iba moitas veces a tomar café á súa casa porque vivíamos cerca, éramos veciños, e cantábamos, bailábamos e contábamos contos de todo tipo, non? E eu penso que foi aí que entendín a tradición e entendín a forma do canto de Galicia, non? Acórdome que iba a axudar a facer a leña a Rosa de Moscoso, por exemplo. Quero dicir, eu non iba a gravar cunha gravadora, nunca fixen eso. Ás veces iba co meu ordenador, enchufábao algunha vez xa na última época cando iba pola zona de... como se chamaba isto? Bueno, cerca de Avión, polas montañas do Suído. E aí xa gravei cousas que perdín todas porque tive un accidente na casa e
e perdín todas as recollidas, non teño ni unha sola recollida das que fixen eu. Pero bueno, tampouco me preocupa porque está super recollido todo. E hai xente moi ordenada e organizada que o ten todo na estantería, e por eso agora a xente xa empeza a compartir máis as súas recollidas, entonces non pasa nada. E sí, fixen moitas recollidas non recollidas, de convivir coas mulleres, convivín tamén bastante con Concha de Luneda, coa que aprendín non só a cantar e non só melodías, senón moito da tradición de todo tipo, ¿no? De como vivir, da horta. A min interesa moito o rural e aprendín moito a cultivar cousas, a facer todo tipo de cousas que necesitas para vivir no rural, ¿no? Bueno, para min as recollidas é algo moito máis que algo musical. Para min a recollida é, pois, un pouco entender como pensaba e como cantaba unha muller ou un home desa época, que viviu unha Galicia moi distinta agora. Pois porque xa cambiou tanto a paisaxe, cambiou tanto todo, eu conocín vellas pois, nos anos 2000, que xa casi tiñan 100 anos. Entón, viviron unha Galicia absolutamente medieval, ¿no? Ou casi tribal, ¿no? A música non estaba nada influenciada por todo o que está influenciado agora, ¿no? Elas cantaban dunha forma moi distinta. Moitas delas nunca tiñan a referencia de outras músicas, entón a escala pentatónica esta que todos temos dentro do corpo, elas non a tiñan e cantaban pois moitas con microtonos e con unhas sensacións musicales que nós non podemos reproducir por toda a influencia que temos. Para min entender eso foi fantástico para a miña carreira profesional, pero tamén para a miña vida no rural e para a miña emoción e para entender en que lugar estou eu do mundo, non? E por que eu decidín vivir no rural. Fundamentalmente eu decidín vivir no rural por un tema estético, porque é algo que me importa moito, por un tema emocional e por un tema tamén, sobre todo ecolóxico, non? Creo que vivir no rural pois determina que estás en un lugar do mundo moi concreto e que deixas de apoiar certas cousas e que apoias outras certas cousas que están máis olvidadas. Para mí cantar desta forma pois foi influenciada por toda esa emoción que eu escoitaba cando escoitaba recollidas de outros compañeiros ou cando escoitaba as mesmas mulleres e homes que cantaban desa forma, que polo que estou o que estou intentando decir, que era outro mundo moi distinto ahora. É como de repente é casi arqueoloxía viva, non? Era conocer a mulleres e homes que viviron nunha época e nun panorama moi distinto, que igual nunca vamos a poder entender exactamente. Eu cando falo coa miña veciña Felicidade, que ten 99 anos, contame como era a paisaxe daqui, por exemplo, contame como era esta aldea na que vivo, contame como iban á feira, non? Eu agora collo coche e vou á feira, aparco e merco cousas e volvo. Daquela era como unha viaxe, se tiñan que preparaban o cabalo, preparaban os becerros para levar á feira. Era como unha cousa moi distinta e iso vese influído no canto. Eu non canto igual cando vou a un concerto, que collo a miña comodidade do meu coche, chego ao concerto e canto, que si teño que coller o cabalo, con chuvia, con vento, ir sin nada de diñeiro, intentar vender algo na feira, e despois cantar. Todo eso está tan influído e está tan... O sea, inflúe tanto no corpo e na forma que, claro, por eso cantaban desa forma. Eu estou cheo de influencias de todo o mundo porque, bueno, viaxei, teño amigos músicos de un montón de lugares do mundo, vin moitísimos documentales, vin moitísimos concertos, eu teño influencia, moita influencia, non? Elas, pois, tiñan influencia, a que cantaba a tía, as veciñas, algunhas chegoulle a radio, pero outras non.
e todo eso é riquísimo, ¿no? Toda esa limitación en influencia, despois na interpretación ves todo eso que é riquísimo e é apasionante. Xa non se pode ir atrás e xa non hai xente tan aillada como era Galicia nunha altura, ¿no? Como para chegar a esa forma de entender o canto, por unha parte limitada e por outra tan rica, ¿no? Donde máis convivín, porque vivía nesa zona, eu vivía en Bentín de Abaixo, vivín uns anos, e ali estaba moi cerca de Pazos de Borbén, na Ermida, e, bueno, conocía as mulleres da Ermida, que todavía estaban vivas casi todas. Íbamos aos seráns, acórdome que as levaba na miña furgoneta C15 a todas, no? Recollías na Ermida, íbamos ao serán de calquera sitio. Era moi gracioso porque íbamos todas na furgoneta, máis de, bueno, había 5 plazas, pero íbamos ás veces 7 mulleres e eu, igual un can tamén por aí, ou 2, e era moi bonito. Aprendí moito con elas, era moi divertido. E, bueno, despois conocín as mulleres de a Rosa de Moscoso e a súa irmán Aida, e, bueno, aí aprendín moitísimo sobre o folclore, sobre as melodías. Elas cantaban melodías moi especiales e moi ricas, non? E, por exemplo, cantaban unha que me encanta, que xa gravei no meu último traballo, cambina de letra, pero vou cantar a máis tradicional, que era un anuncio de serán. Elas cantaban, iban a un sitio que se chamaba o Alto do Cacho e cantaban moi alto para anunciar que ese día había serán. Daquela non había WhatsApp, nin Facebook, nin nada. Ahora está moi extendido eso, pero daquela tiñan que berrar para que se lles escoitara, ¿no? E cantaban esta, como era? Daqui do Alto do Cacho hei de dar un asubío, inda son quen era e onte, inda non perdín o brío. Ai la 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 la, ai la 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 la. Bueno, esta melodía final lévame tamén as da zona de Toutón, Helena de Toutón, que, bueno, esa muller a min teño un recordos moi bonitos dela, porque era unha muller de Toutón que non sei como foi, pero acabou en Pontevedra, na Praza de Ferrería, e tiña un bar moi famoso daquela, e hasta agora, que se chamaba o Carabela. Era un bar así como de vila, de cidade, bonito. E ela era unha muller como de Pontevedra, ben vestida, con faldita tubo, con collar de perlas, ben peinada sempre. Porque como que asocias a este folclore as vellas, no, da aldea, pois que ás veces van con botas de goma, con mandilón, a estética de, o cómodo para o rural, pero de repente vías esta muller tan ben vestida, tan adornada, tan delicada, e poñese a cantar estas melodías e era como alucinante. Eu gravei en frente do cementerio coas luces da miña furgoneta C15 e teño a grabación por internet, así sentadiña coa súa falda tubo, así. Ese vídeo encántame. E cantaba unha canción preciosa, como era? A ver se me acorda. Joseíño cravo douro, Joseíño cravo douro, ai, dame un alfiler de prata para tirar unha espiña, para tirar unha espiña, ai, do corazón que me mata. Ai, teño unha cabeza nova, teño unha cabeza nova, ai, feita ao meu parecer, para vivir neste mundo
vivir neste mundo. Ai, que non o sei comprender. Esta cantaba Helena de Toutón. Xa morreu. E era unha muller moi especial, moi delicada e moi... Bueno, gustábame moito esta muller. Cantaba moi ben, ademais. Porque, claro, todo isto das recollidas tamén había xente que transmitía todo isto. Bueno, pues que a min personalmente tampouco me encantaba tanto, non? A min gustábame o que decía, pero tampouco non todos os vellos e as vellas eran excelentes intérpretes, había de todo. Sempre nos quedamos cos que máis nos gustan, os tal, e para min Helena era das mellores cantantes que escoitei na aldea, na tradición, non? Despois, para min, as que me encantaban moitísimo tamén eran as de... E digo eran porque as que me gustaban xa están mortas, non? As de Gargamala. Toda esa zona de Pontevedra, a verdade, cantaba increíble. Eu a zona da Costa da Morte, pois, escoitei moito, pero non recollín nada, porque estaba lonxe de onde eu vivía e non tiven a sorte de recoller por ali. Pero, bueno, tamén... Bueno, todo Galicia, a verdade, que era e é un lugar moi especial para a música tradicional. Bueno, gracias a Eliseo Párraco, que fixen un disco, e con Aleix, e un montón de xente que non son galegos, pois aprendín tamén un folclore un pouco distinto, pero igual, ¿no? Porque se canta coa mesma emoción e coa mesma forma de entender a terra e a vida. E levoume pues, por Extremadura, por un montón de sitios, Cantabria, e bueno, tamén hai folclores fermosísimos que tamén están bastante máis perdidos quizás que en Galicia, hai menos xente, e bueno, vou tocar algo de Peña Parda. Y estrella, sol y luna, sal a la calle. Estrella, sol y luna, sal a la calle. Lucero, no me dejan salir mis padres. Lucero, no me dejan salir mis padres. Estrella, sol y luna, sal a la calle. ¿Cómo quieres que vaya y venga? ¿Cómo quieres que vaya y venga? Por agua a la fuente y no me entretenga. Por agua a la fuente y no me entretenga. ¿Cómo quieres que vaya y venga? Panderito arroyano, ¿quién te tocará de noche con la luna? Y aunque nevara a la rama, y aunque nevara resala, y eres amiga mía de las que quiero. Cásate con mi amante si yo me muero a la rama. Si yo me muero, rezala. La despedida canto de mis cantares. Mi corazón se cierra, toma la llave a la rama. Toma la llave, rezala. Bueno, vou cantar ahora unha cantidad de Gargamala. Evidentemente, para nada se parece ao que escoitei eu daquela, porque eso é irrepetible, penso que é o máis cercano a
a tribu galega que escoitei eu, as mulleres de Gargamala, como cantaban eses galos que facían, a interpretación, a forma, a forza. Eso me parece irreproducible, pero bueno, vou cantar a melodía e a ver se vos gusta. Jarjamala ten a zona, jarjamala zona ten, jarjamala ten a zona, de cantar e bailar ben, ai la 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 la. Arriba caballo arriba, as nenas de Jarjamala que botades no cabelo, unha erva cai no monte que lle chaman tormentelo, ai la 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 la. Vou a dar a despedida, vou a dar a derradeira, vou a dar a despedida, miña virxe da Franqueira, ai la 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 la. Bueno, coa despedida da Franqueira, quero agradecer este proxecto que estades facendo e nada, esperar que moita xente siga coa tradición, que siga apaixonada como eu sobre o folclore da nosa terra e de outras terras. Bueno, isto que chegue a donde chegue, que o sintades como eu o sinto, con todo o corazón. E agradecido de que o que eu diga vos pode interesar un pouco. Gracias e aquí estou para o que necesitades. Ben, pois hasta aquí a intervención do noso convidado de hoxe, Davide. Moitas grazas por estar con nós, moitas grazas polas túas achegas e polas túas historias. E para vos, que nos seguides do outro lado da pantalla, sabede que esta foi unha desas primeiras colaboracións especiais, pero que probablemente teremos máis ao longo do curso. Sen máis, ata aquí a nosa sesión de hoxe. Agardo que desfrutarades desta sesión especial, agardo que nos volvades a acompañar o vindeiro martes e que desfrutedes do que queda de semana. Ata logo!